Segredos do arquivo. Hoxe viaxaremos á vila de Allariz no día do seu patrón, San Bieito, e contarémoslles o que alí sucedeu en 1589. Corría o mes de xullo de 1589 e a vila de Allariz preparábase para celebrar a festa de San Bieito, célebre en toda a comarca porque o seu gremio de zapateiros, que tiña este santo por patrón, organizaba a corrida dun boi ou dun touro pola vila. Levantaban valados por toda a praza para poder correr o touro e para iso necesitaban a autorización das autoridades locais, pero este ano Juan de Villaverde, correxidor da devandita vila, e o alcalde maior deste estado polo marqués de Viana negou este permiso. Imaxinémonos o enfado dos confrades, que xa estaban a montar os valos e adornando a vila, e o que é peor, xa compraron o boi que ían correr, un fermoso animal de pelaxe vermella. Non, dixo de novo o correxidor, cando un grupo máis numeroso que o anterior foi a pedirlle que cambiase de opinión e que lles deixase festexar o día do seu patrón, como se fixo sempre. Non, volveu dicirlles, e estes non se arredraron ante a súa negativa. Correron a falar co abade da igrexa de San Pedro e co xuíz ordinario, que si lles deu permiso. Recolleron os materiais cos que estaban a montar a función na praza da vila e comenzaron a montar o valado no campo contiguo á igrexa de San Pedro. Foi unha festa por todo o alto. Ali reunidos todos os veciños e confrades soltaron o animal varias veces e gozaron enormemente con isto, ata que presentouse o correxidor acceso de ira porque ninguén lle obedecía. Como se atreven a desobedecerme, a min, ao correxidor? Eses malditos confrades e os seus privilexios vanse decatar de quen manda aquí. E Gil Sotelo, ese monicreque de xuiz que me debe respecto, a min, ao correxidor. Así ia o correxidor vociferando e casi correndo a parar a corrida que, para máis insulto da súa dignidade, tamén amparaba o abade da igrexa. Tal era o seu enfado que apenas oía o alboroto dos veciños ali reunidos, acirrando o animal, as risas, as palmas e as voces. Pero de súpeto, alguén o viu achegarse ao valado e informou aos seus compañeiros confrades: «Ei, ei, o correxidor, o correxidor!» Ali chegou, e nin curto nin preguiceiro, entrou dentro do valado, cando xa retiraron o boi, e de viva voz increpounos: «Como se atreven vostedes a desobedecerme, a min, ao correxidor? Isto acábase agora mesmo. Fora todo o mundo!» Ali plantado, co seu chapeu, a súa gola, a súa espada, tan firme, tan furioso, que non se deu conta de que volveran a abrir a porta ao boi, que azuado con paus saiu furioso do touril cara aquela figura plantada no medio do coso. Deuse a volta ao correxidor e, perdendo a súa compostura, saltou como un xabarín o valado e, tirado no chan, sen chapeu, cuberto de po e humillado, berrou aos que o rodeaban: «Isto non quedará así, pagaredes a vosa aldraxe!» Mandou prender aos cargos principais da confraría, xulgounos e condenounos a pagar unha elevada multa e desterrounos da vila por un tempo. Críase na súa soberbia que podería co gremio? Non. Os condenados apelaron á Real Audiencia de Galicia, onde escoitaron un tras outro a todas as testemuñas que se ratificaban na costume ancestral de celebrar así o seu patrón, xunto coas danzas gremiais e a procesión coa imaxe de San Bieito por toda a vila. Os xuíces da Real Audiencia absolven aos zapateiros ante a protesta do fiscal e supoñemos que co enfado maiúsculo do correxidor por tan grave desobediencia á súa autoridade e tamaño atentado á súa integridade física. Este preito poden consultalo na asignatura 1725-65 do Fondo da Real Audiencia de Galicia.